O alcalde de Noia, Santiago Freire, e a concelleira de Deportes, Laura Salgado, sumáronse onte á iniciativa organizada polo Noia Fútbol Sala de percorrer o Camiño de Santiago pola ría de Muros Noia. A saída tivo lugar na Praza do Tapal. Vamos a realizar un pequeño tramo del camino de la Portos Apóstoli para promocionar el camino, para darle más difusión y sobre todo también porque es algo que el club lleva dentro, lleva esa nomenclatura y creemos que es algo muy importante y en parte, sobre todo desde nuestro club, queremos darle la mayor difusión posible y esta es una de las iniciativas que vamos a hacer a lo largo de la temporada. Unha andaina que, ademais de promover a vila de Noia, serve tamén para fomentar a vida saudable. Conseguimos ese doble obxectivo, pois o fomento dos hábitos de vida saudables e dar a coñecer ese itinerario do camiño e ao mesmo tempo pois facer unha labor de promoción tanto da localidade de Noia como do fútbol sala da nosa localidade. O alcalde de Noia quixo aproveitar a ocasión para felicitar ao Noia Fútbol Sala polos bons resultados que veñen arrastrando e tamén para desexarlles sorte nesta tempada. Esperamos que fagan unha magnífica tempada, que esa categoría que conseguiu consolidarse e aguantarse na pasada tempada, pois que os resultados deportivos se melloren e que posiblemente estemos disfrutando ao longo de toda esta anualidade do 2020 pois de uns magníficos resultados. Onte percorreron a primeira etapa, pero Noia Fútbol Sala ten previsto seguir facendo actos como este ata poñer un pé en Santiago.